Continuamos en Vigo Hoy por Hoy, saludamos a los telespectadores de Localia Televisión. Estamos en el programa especial de Leixo, que hacemos una vez al mes y con noticia de ultimísima hora. Habemos papa, no, pero habemos primer ministro, o por lo menos está ya encauzado el tema, después de que se pusiese de nuevo Aníbal Cavaco Silva, presidente de la República, duro y hablase de 6 cuestiones absolutamente ineludibles y hablase de que quiere una solución o quería una solución gobernativa estable, duradera y creíble. Eso pudo haber llegado, así que vamos a analizarlo. Es la situación política que a lo mejor el 20D podemos vivirla en España, así que la analizaremos en estos próximos minutos en esta ventana abierta a la Eurorregión Galicia Norte de Portugal. La vamos a analizar con nuestra invitada, Alessandra Figueira, jornalista do Jornal de Noticias. Que tal? Moi boas tardes. Boa tarde. E tamén con Xan Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Habemos papam. É a noticia dos últimos minutos, xa non, vamos, que como, non sei, como analiza unha experta, unha xornalista como Alessandra Figueira, xa vemos papan de Cavaco Silva, que estaba duro, ademais, nos últimos días. Demorou 51 dias. Sim. Desde as eleições de 4 de outubro. Tivemos de primeiro um governo liderado por Pedro Passos Coelho, que durou 11 dias. Tinha já uma queda anunciada quando foi empossado o primeiro-ministro e tomou posse como primeiro-ministro à frente do governo mais curto da história de Portugal. E agora temos notícia de última hora, a reunião entre o Presidente da República e o futuro primeiro-ministro terminou com Cavaco Silva finalmente a empossar António Costa como futuro primeiro-ministro. Faltará agora formar governo, coisa que deverá suceder nos próximos dias. O Partido Socialista tem vindo a preparar todo o trabalho para poder apresentar o seu governo e o programa de governo na Assembleia da República, en principio, na próxima semana. Claro, falaremos agora da composición que pode ter ese goberno, pero unha primeira reflexión do secretario xeral do Eixo Atlántico, que estivo moi pendente precisamente das noticias de Belém, de Lisboa, dos últimos días e das últimas semanas, porque non se daba pechado o entendemento entre Cavaco Silva e Antonio Costa. Sí, no, felizmente xa hai goberno, en principio, bueno, algo que en España sería impensable, non? Eu estes días comentaba de que, bueno, pues o rei non é electo como presidente da República, pero que o rei está sendo máis demócrata que o presidente da República, porque sería impensable en España que non se respetara a vontade mayoritaria do Parlamento, non? Era unha situación surrealista, felizmente resolta, e ademais eu creo que nunca nos xogamos tanto nun cambio político como agora. Primeiro, porque, como veremos despois, algúns dos nomes que se dan casi casi a piñón fijo, verdad, para o novo goberno son xente moi vencellada con nós, moi vencellada co eixo, moi vencellada con Galicia, moi comprometida no pasado con temas como as infraestructuras, por lo tanto, importante. Segundo, porque isto era unha situación de parálise absoluta en un momento clave. Terceiro, porque quenes estaban ao frente de algunhas áreas sensibles, como infraestructuras de Portugal, levaban bueno, pues meses mentindo, incluso os propios acordos da Cimeira Ibérica, como sabemos, quedaron en papel mollado. A propia ministra o decía outro día, que claro, que o problema era que Portugal non avanzaba, nin siquera respetaban os acordos que presentaron Pedro Passos e Mariano Rajoy, e porque ademais eu espero que isto supoña unhos cambios inmediatos en estruturas que foron tomadas al asalto por posicións claramente mafiosas, como por exemplo o caso do interlocutor da Xunta de Galicia, Comisión de Coordinación da Rexión Norte, que nestos momentos era un ente que non, vamos, era o problema, con actitudes totalmente mafiosas, confrontacións cos alcaldes, donde un señor que era un burócrata imposto creíase con máis poder que os electos democráticamente en un fin de ciclo totalmente surrealista. Por lo tanto, este cambio é moi importante, xogámonos moito e, en principio, sin entrar en outras valoracións, as expectativas que eu teño ahora mismo son moi, moi positivas. Alessandra, que expectativas tes precisamente deste goberno e como crees que vai ser o goberno de Antonio Costa? Já se falam de muitos nomes há já algum tempo, a possibilidade de, por exemplo, Ana Paula Vitorino integrar as infraestruturas, outros veteranos já de governos anteriores, como Vieira da Silva, na pasta talvez da economia, e, portanto, o elenco governativo vai ser apresentado nos próximos dias, vai ser integrado só. por pessoas indicadas pelo Partido Socialista, apesar de este governo existir graças a um apoio parlamentar. O sea que só o Partido Socialista, non? Só o Partido Socialista. En princípio poderá ter independentes também, veremos, ainda não foram anunciados. Agora, o que é certo é que nenhum dos dois outros partidos que formam a maioria no Parlamento, que permite que este governo tenha uma maioria parlamentar, nenhum dos outros dois partidos deverá integrar o governo com ministros. Portanto, à partida teremos um governo com um apoio parlamentar, mas sem ministros desses outros partidos diretamente envolvidos na governação. É dicir que terá unha doble fiscalización o goberno do Partido Socialista, os socios de goberno neste caso e tamén a oposición, a doble oposición que vai ter xa, non? Sí, porque se non cumple eses acordos que poidan. A ver, isto é un pacto inédito na historia de Portugal. É verdad que o centro dereita, que nestas cousas xogou cunha doble moral, fixo pactos co Partido Comunista, o que alí chámase a CDU, o equivalente de Esquerda Unida nos concellos, e, bueno, aínda lembro o primeiro goberno de Rui Río, que tiña un concelleiro que era Rui Sá, por certo, unha persona extraordinaria, que era do Partido Comunista. No Concello de Viana, na Cámara Municipal de Viana, hai moitos anos, hubiera un acordo tamén do PSD coa CDU para frenar o ascenso do Partido Socialista. Por lo tanto, o que ahora en ámbito nacional non se ve, sí que se fixo no ámbito local. Pero claro, hai que ter presente que va a pasar agora. Eu creo que en este acordo, creo que quen caeu na trampa foi o CDU, Esquerda Unida, non tiña outra solución, porque claro, levaban moito tempo manifestándose non contra os axustes do goberno, sino contra o problema de que mentras o goberno axustaba nos portugueses, as grandes élites, os grandes privilexiados, as parcerías público-privadas, as empresas públicas da construcción, a banca, continuaban exactamente cos seus privilexios intocados. O caso do rescate Espírito Santo foi o máis sangrante, no? É dicir, un banco que deixa moita xente sin aforros e o seu, despois de que o rescata o Estado, o seu presidente conserva unha pensión mensual de 90.000 euros. Claro, evidentemente, contra esto se rebelan. A CDU, o Partido Comunista, non ten máis remedio que apoiar a Costa contra as políticas do PSD, pero eu creo que eles son conscientes de que eles van a ser os grandes perdedores deste pacto, na miña opinión, e a gran beneficiaria va a ser o bloque de esquerdas, ese equivalente a Podemos, donde además ten unha dirixente nova, Catarina Mendes, unha muller xoven do norte, actriz de profesión, que fixo unha campaña moi ben plantexada e que va a ser un pouco, eu creo que ese voto de esquerdas, pero digamos da xente máis xoven, da xente incluso, vamos a chamar unha certa clase media progresista, xente que non acaba de verse no Partido Socialista, pero que xa non se ve no Partido Comunista, e polo tanto eu creo que a beneficiaria va a ser o bloque de esquerdas. Un bloque de esquerdas que eu creo que va a moderar o seu discurso no xa que ten fixo que ver co tema de Europa, OTAN, NATO e tal, que xa fixo. Pero en cambio eu creo que va a radicalizar naquelas cuestións máis sensibles á cidadanía, a corrupción, os privilexios das élites, polo tanto eu creo que va a ser man de ferro en guante de seda, e polo tanto eu creo que van a ser os grandes gañadores deste pacto. E eu creo que, contrariamente ao que se afirma, eu creo que va a ser un goberno con máis duración da que se prevé, excepto que Costa, que é un zorro vello, en un momento determinado decidira alterar, vamos, adiantar as eleccións, pero para eso tamén é clave saber quen vai a ser presidente en xaneiro, porque claro, a competencia de disolver o Parlamento é do presidente da República, non é do primeiro ministro, no? Por lo tanto, aquí hai aínda moitas incógnitas que até finales de xaneiro non se van a acabar de resolver, non, Alexandra? Daqui até janeiro teremos pelo menos estes meses, não serão janeiro, as eleições são em janeiro, próximo presidente só teremos, em princípio, lá para março. São vários meses de um convívio que se prevê difícil entre o futuro primeiro-ministro, o novo primeiro-ministro e o Presidente da República. E é verdade o que o Xuan acabou de dizer, que há muitas parcerias, há muita história de acordos entre os comunistas e o Partido Socialista no poder local, nas câmaras. Não há nenhuma história de um acordo destes no governo. Aliás, antes das eleições, não se punha sequer a possibilidade de o Partido Comunista e o Bloco de Esquerda se aliarem ao Partido Socialista. E quem se recorda da campanha eleitoral, recorda-se que tanto o PCP quanto o Bloco de Esquerda fizeram uma campanha muito, muito forte contra o Partido Socialista, tão ou mais do que contra o governo que estava então em posse do Pedro Passos Coelho. Bueno, sendo Portugal un país con un talante político diferente a España, Alexandra, porque aquí. Todo o mundo minte en campaña dos pactos, eso non se di en Portugal, é moito máis aberto, non, de explicar pois como fixo o PSD o pacto, non? Alí é máis anómalo que non se explicaran esos pactos, non? Porque en España aquí, non, eu non pacto tal, ante notario que non vou pactar con estes e despois pactan aos 5 minutos, eso é máis complexo, non, en Portugal, non? Não se falou deste pacto antes das eleições e, em bom rigor, não tinha que se falar. Os portugueses votaram da forma como entenderam que deviam fazer, são soberanos, a Assembleia da República é absolutamente soberana, não passaria pela cabeça, como chegou a ser feito no início, que o governo de António Costa fosse um governo ilegítimo, fosse um governo ilegal. Aliás, este género de adjetivos que foram utilizados logo depois das eleições transmitem uma imagem externa de Portugal, inclusive bastante negativa, bastante complicada. Eu acho que não deveria ser feito. António Costa foi un extraordinario alcalde de Lisboa. A min sorprendeume que nesta mesa o propio alcalde de Braga, rival político, comentou que foi un extraordinario alcalde de Lisboa, como un que vai a Lisboa pode ver, non? Sendo alcalde de Lisboa, Xan, pode haber voces que digan, ui, o norte non sei como saerá, pero claro, Passos Coelho era de Vilarreal, e despois pasou o que pasou, non? Que expectativas hai no norte, ti que estás en contacto directo cos alcaldes, cos presidentes das cámaras municipais deste goberno, das posibilidades de que haxa peso do norte no goberno Costa? Xan. A ver, o feito de ser de unha zona, lamentablemente, non é o que esperamos, excepto cando o primeiro ministro é andaluz ou catalán. Bueno, catalán ata agora non hubo, porque claro, aquí tamén tivemos un ministro de Obras Públicas que era de Lugo, e xa ves como está Lugo. Rajoy é de Pontevedra e, bueno, pois de momento, hombre, sí, supoño que algún día chegará o AVE, de momento chega a Zamora, non? Bueno, en Castilla e León funciona, eh? Sí. Zapatero e Aznar, alí sí funcionou. A verdade es que verdad, as autoestradas, autovías libres é verdad, de peaxe, en eso tal, sí. Debe ser un problema que temos os galegos, porque tamén tivemos un galego 40 anos que gracias a Dios desapareceu, que ahora se fan 40 anos de que morreu, e a verdade é que o único que deixou en Galicia pois foi unha vergoña de que fora galego, non? Pero, en todo caso, vamos a ver, alí hai unha dinámica diferente, porque é verdade que hai esa confrontación norte-Lisboa, pero tamén é verdade que ser alcalde alí é algo distinto que marca moito máis que o territorio do que sexas. O entendimento entre Costa e Rui Moreira é un entendimento moi bo. Por qué? Porque eles son os alcaldes das dúas principales cidades do país e eles saben aquilo que decía Manolo Pérez cando era alcalde. Os alcaldes temos os mismos problemas cando chegamos ao alcalde, a confrontación ten que vir na campaña electoral e a partir de aí temos que traballar todos por mismos intereses, sexan de onde sexan, que foi un pouco a filosofía que se implantou no Eixo, verdad? Por lo tanto, Costa creo que ten ese claro, Rui Moreira o ten claro, e que os intereses das cidades están ao marxen da confrontación. E esa confrontación é unha confrontación que máis alá do fútbol tamén ten moito que ver con posicións económicas nun momento dado, ten que ver con ese centralismo estrutural de Lisboa, que é a cidade europea, a capital europea que concentra máis poder político e económico en toda Europa, e ten que ver, por lo tanto, cos intereses desos lobbies. Pero non necesariamente ten que ver cos intereses dun presidente de cámara, dun alcalde, cuyos intereses por la cidade non son os mismos que os intereses económicos. Pero claro, nós temos a má costumbre de chamarlle Lisboa ao que é o poder central, de chamarlle Madrid, de chamarlle Bruselas. Pero claro, é dicir, estamos vendo que os cidadáns non teñen nada que ver con esos lobbies de poder aos que lle poñemos o nome da capital, porque está alí o goberno, non? Claro. Por lo tanto, creo que o entendimento de Costa con Moreira va a ser bo. Non olvidemos que unha persona moi próxima a Costa é un home, en fin, con peso político no norte, como é Manuel Pizarro, e ademais os alcaldes portugueses, como pudeste ver aquí, con Ricardo Río, con José María Costa, que é socialista, teñen un nivel de entendimento importante porque poñen os intereses dos cidadáns por encima das diferencias de partido. Xa demostraron acudindo a reunións xuntos co Eixo Atlántico con Xan Vázquez Mao a Lisboa, non? De diferente color, nunha época ao mellor de eleccións, e alí estaban precisamente defendendo os intereses deles e dos seus cidadáns. Claro, por exemplo, o tren do Miño é algo que lle dá moita vida a Viana, que lle dá moita vida a Braga, que lle dá moita vida aos sitios por que pasa. Non importa quen este no goberno, o que importa é que a cidadanía teña un sistema de transporte que resolva os problemas, que movilice o comercio, que movilice o turismo, esos son obxectivos comúns. Donde pode haber diferencias? No enfoque, lóxicamente, cando un ten que tratar co seu partido, bueno, vemos no caso de José María Costa, que tuvo. Tuvo que pasar el apuro de que confrontou por honestidade co seu partido cando foi o tema das peaxes, porque puso por diante os intereses da cidade por diante do partido. Claro, por eso José María Costa recunca con maiorías absolutas amplísimas, porque a cidadanía lle recoñece que el pon antes os intereses de Viana do que os intereses do partido. E foi liderando esa manifestación aí, co vehículo tamén. Que peso cree Alexandra Figueira que vai ter o norte ou que agarda do goberno Costa para co norte, que sempre falamos deses temas, infraestructuras, Camiño de Santiago, inversións, investimentos no norte, que agarda despois do goberno Sócrates e do goberno de Passos Coelho? Creio que vai ter o poder que conseguir arrancar a Lisboa. Eu não, enfim, não consigo adivinhar o futuro, não sei o que é que o governo de António Costa fará. Posso olhar aos últimos anos, às últimas décadas, e o que vejo é que sucessivamente eu vou escrevendo notícias a dizer que o governo atual é mais centralista que o governo anterior. Ou seja, no fundo, a força que existe em torno de Lisboa, que chama tudo uma força gravítica, que chama tudo a Lisboa, continua a existir independentemente de quem está a ocupar o governo nessa altura. É o que tem vindo a acontecer. Daí eu pensar que as regiões, no norte é o que aqui nos interessa mais, mas as outras regiões também, terão a voz e terão o poder junto de Lisboa que conseguirem, entre elas, arrancar a Lisboa. Para isso têm que entender-se, em primeiro lugar, têm que decidir quais são os dossiês que lhes são mais importantes e têm que falar a uma voz coerente sobre esses temas. A região norte tem algumas organizações que têm vindo a perder muito peso face ao peso que tinham anterior, em termos de reivindicação política e pública de infraestruturas, de equipamentos, de investimentos para a região norte. O Conselho Regional do Norte, dos autarcas da região, praticamente não tem voz pública neste momento. Sim, não, desapareceu e tinha, e antes tinha. A Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte também não tem uma voz muito ativa como teve já no passado, ou não tão ativa quanto teve já no passado, de reivindicação de mais atenção, mais investimento e uma distribuição mais equitativa da riqueza nacional. Portanto, eu suponho que está na altura de, aproveitando esta mudança de governo na capital, de a região norte também pensar um bocadinho no que deve fazer. Sí, porque o que comenta Alexandra é moi interesante. En moitas reivindicacións estivo o Eixo Atlántico e a Riet moi só ou moi soas. Non estivo demasiado acompañado desos poderes reais do norte, non? Que para botar unha man e plantarse nesas xuntanzas de Lisboa ou nesas reunións. A ver, eu sempre digo que nós en estas reivindicacións e en estas batallas prácticamente o único apoio que tivemos foi o de Alexandra no JN, que sempre nos daba cobertura e cada vez que sacaba unha páxina tembraba Lisboa, porque ademais inmediatamente xa empezaban as chamadas aos alcaldes, non? E algún xornalista tamén relevante como David Pontes, que cando nos daban eco, e daban sempre un eco moi comprometido, o tema tiña un impacto tremendo en Lisboa. Pero sí é verdade que no resto estivemos sós. A Comisión de Coordinación é un auténtico desastre, o sea, vamos, o nome máis suave se pode dicir que aquilo é un caos, están todos enfrentados con todos. Aquela comisión de coordinación que era un referente na época de Luis Braga da Cruz, na época de Valente de Oliveira, de Carlos Laxe, de Arlindo Cunha, aquilo desapareceu completamente. Ahora es un nido de conspiradores, que se ahora queres enterarte do que pasa, xornalísticamente é o mellor momento, porque además todos filtran contra todos, todos dan información contra todos, o sea, que é unha cosa absolutamente lamentable, non? O Consello Rexional, en fin, pues, o preside un alcalde noso, pero, en fin, responde a criterios do seu partido, por lo tanto, a súa voz en estos momentos é prácticamente inexistente. Prácticamente ahora mismo os únicos órganos que estamos defendendo a voz do norte están sendo a Cámara de Porto, que ten unha posición bastante activa, están sendo algúns colectivos e está sendo o Eixo Atlántico, é dicir, sociedade civil e primeira liña de combate que son os concellos, porque incluso os propios diputados non están levantando moito a voz. Claro, a posibilidade de que no novo goberno a esa catro figuras claves se fala, que os catro son do norte, porque se fala de Elisa Ferreira para ministra de Desenvolvemento Rexional, Que tería importancia de que sexa responsable dos fondos nun momento clave claro. E ademais a xefa das comisións de coordinación, co cual se supón que faría as mudanzas rapidamente para que isto volvera a funcionar. E Elisa é unha persona que, aparte da excelente relación que temos con ela, na súa época de ministra deixou unha lembranza extraordinaria e ela é funcionaria da CCDRN, polo tanto coñece moi ben aquelo, verdad? Se fala de Vieira, tío, falabas, incluso se falaba para Finanza, bueno, que Finanzas parece que va do Banco de Portugal, pero bueno, para un área importante se fala de Ana Paula Vitorino e logo se fala deste profesor da Universidade de do Miño que podría ir para Economía. Caldeira Cabral. Caldeira Cabral. Por lo tanto, estamos falando de unha presencia importante. Bueno, xa, caramba. E en temas, además, moi importantes. Onde hai que firmar, non? Claro, exacto é dicir, si os transportes, claro. Si os fondos e a estrutura dese momento regional, que é a que é interlocutora da Xunta nunha comunidade de traballo, como sabemos, non funciona dende hai unhos anos. Quedan en máis de xente do norte moi comprometida e moi vencellada con Galicia. Home, donde hai que asinar, efectivamente, por dicirlo en portugués, asino por baixo, non? Ahora, logo hai que pensar que hai dúas personas tamén no entorno de Antonio Costa con moita influencia en el, que son dúas personas moi relevantes no norte. Unha, no seu ámbito, é Manuel Pizarro, e a outra, unha persona, en fin, que aínda que está nun segundo plano, continúa a ter unha influencia moi importante, que foron rivales políticos e hoxe teñen, en fin, unha relación moi forte, te coñeces, sí, este aquí é Fernando Gómez. Por lo tanto, o feito de que alguén coa lideranza moral que conserva Fernando Gómez poda ser unha voz que influya en Costa sobre os intereses do norte, a nós nos dá unha tranquilidade engadida moi importante, porque, a ver, sexamos claros, Costa non é ningún ideólogo, Costa non é Costa é un pragmático. E de feito, vamos a ver, en un momento determinado Costa se tira, vamos a decir, valga a redundancia, costa abaixo, porque a Costa, como falábamos hai pouco tempo, lle ofrecen dúas posibilidades. Ou ben, no mes de xaneiro, con esos extraordinarios seus o liquidan, ou ben ser primeiro ministro. Ante esa disyuntiva, Costa se tira en plancha e consigue ser primeiro ministro. Eso nos dá o perfil perfectamente do que é un supervivente que ademais ten unha rara especialidade, é especialista en pactar coa esquerda. Sí. Ten unha rara habilidade, aínda que se fala que o home que lle artella todo isto é precisamente o Vieira da Silva, non? Por lo tanto, as expectativas nestos momentos son positivas e eu quero lembrar, xa para acabar, que nos momentos dos gobernos socialistas foi cando máis se avanzou en Portugal con Antonio Guterres, o primeiro goberno de Sócrates, o segundo foi un auténtico desastre total e absoluto, e solo con Durán Barroso, que tamén era do norte, na época de Valente de Oliveira avanzamos, porque con Pedro Passos pechamos acordos. Pedro Passos é un home de palabra, pero o problema é que Pedro Passos era un primeiro ministro que non elexía a él aos ministros. Os elexían os mismos que lle deixaron a él ser primeiro ministro, estos lobbies de poder. E entonces o que Pedro Passos se comprometía despois, os seus secretarios de Estado non lle facían ningún caso, porque había secretarios de Estado que él non podía No, cesar. hubo casos de instancias que despois trasladou nas o Eixo Atlántico os medios de comunicación de que non me fai caso o meu secretario de Estado, instando o ministro o secretario de Estado a que trasladase esa información solicitada polo Eixo Atlántico. Exacto. Que eso é tremendo, ¿no? O sea, exacto, que o primeiro ministro de órdenes hacíamos por escrito, efectivamente, de que nos traslade información, o secretario de Estado non lle fixo, falando así en Román Paladino e con perdón de la expresión, ni puto caso. Con lo cual, claro, realmente decía, bueno, entonces, ¿qué tipo de goberno ten o país cando o primeiro ministro en cuestións sensibles como son os transportes ou como son non lle fan ningún caso, claro, eso é o problema. Entonces, o problema non era o Pedro Passos, que teño un gran concepto del. O problema es que dices, oye, as boas personas están para invitalas a comer, pero non para ser primeros ministros, si logo o seu gabinete non lle fai caso. Claro. Estaremos moi pendentes do novo goberno Costa con temas como, por exemplo, o tren Vigo-Porto, o famoso tren Vigo-Porto, que non sei se cumpliu a súa palabra David Pontes, que se comprometera neste programa con Teo de Andrés de coller o tren Celta para facer unha viaxe no tren Celta. Preguntarémolo no vindeiro programa ao propio interesado. Que agardades desta infraestructura que había xa treitos licitados, treitos con fondos europeos, había que darlle o último pulo, o impulso, pero non chegaba. Outro día a ministra nestes micrófonos, a ministra de Fomento española, Ana Pastor, falaba de quero falar co novo goberno de Portugal para tentar impulsar este asunto que non pode estar como está. Non sei como analizades, Alexandra, Xan Vázquez Mao, este asunto e que agardades que poida suceder con eses treitos importantes para a modernización do Vigo Porto. É um dos assuntos recorrentes dos quais se escreve e parece que se entra num labirinto do qual não se consegue sair. Há muitos anos que é reivindicada a melhoria da linha, ela é prometida, foi já prometida por sucessivos governos, a verdade é que continua a não sair do papel, fazem-se algumas alterações menores, mas nada acontece. O governo anterior de Passos Coelho teve a desculpa do dinheiro. Mas mesmo essa desculpa não fará grande sentido, uma vez que havia fundos europeus disponíveis para financiar esta obra. Claro. E, no entanto, fez uma barreira de informação total, com informações contraditórias. Houve informações várias vezes contraditórias a serem dadas sobre este assunto. Sim. E este comboio não avança, como não avança o comboio de ligação, a ligação entre Lisboa ou entre os grandes portos do país, de Portugal, os portos do Porto, de Aveiro, até Espanha, até Madrid. É uma outra linha de comboio que não sai do papel. Veremos, sou cada vez menos confiante nas promessas que sejam feitas por governantes nesta matéria, porque de facto já demasiadas promessas ficaram por cumprir. Esperanzado, Xan Vázquez Mao? Sí, totalmente, te vou explicar por qué. Vamos a ver, primeiro temos que ter presente que o anterior secretario de Estado, o peor da historia de Portugal, e además un home, en fin, non tiene ningún problema en decirlo, un día nunha entrevista que me facía Alessandra, que además causou bastante impacto en Lisboa, no? Me pedía que definira a Sergio Montero e eu definín con tres palabras. O secretario de Estado dos Transportes o definín como arrogante, incapaz e chulo. Ese era o perfil que tiña. Era un home que viña dun banco, non tiña ni idea das obras públicas, non tiña ni idea de transportes. Viña exclusivamente a defender os intereses das empresas, das grandes empresas constructoras na obra pública portuguesa. Está todo resolto, como decía Alessandra. Está planificado, tanto a comunicación Porto-Vigo, que a comunicación Porto-Vigo, non esquezamos que é unha comunicación Porto-Valença. O sea, en primeiro lugar, é prioritaria para o norte do país. En segundo lugar, ten a conexión con Vigo. E en terceiro lugar, é a que conecta todos os portos da fachada atlántica. Por lo tanto, é absolutamente prioritaria, porque además se podía dar, se non o caso, do absurdo de que un tren de mercadorías que saíra de Sines tivera que entrar en España para logo volver a entrar en Portugal desde España porque non había unha comunicación adecuada transversal na fachada, verdad? Por lo tanto, esa PID deitada está aprobada, está orzamentada, está aprobada por Bruselas, ten todo. Que é o que falta? Vontade. Porque hai que dicirlo claramente, non se fixo nada por un problema de má vontade política e de mentiras, de mentiras, de mentiras do goberno portugués, das que é cómplice o goberno español. Porque con todo cariño para Ana Pastor, e eu no personal a considero unha persona tremendamente válida, pero como ministra estuvo nunha cimeira ibérica donde se dixeron mentiras. E vou a dar un dato saleu estos días no medio de comunicación. O AVE entre la Meca e Medina, que fai unha empresa española, comenzou no 2011 e está previsto para o 2018, 7 anos. É verdade que aquelo é deserto, non hai montañas, 7 anos. Montañas non, pero cartos hai. Claro, en 4 anos do actual goberno, xa non falo dos anteriores. En 4 anos do actual goberno, que se fixo na alta velocidade? Xa sexa comunicación con España, vamos, co centro de España, ou xa sexa na comunicación con Portugal. Pois mira, na comunicación con Portugal se fixo cero, cero. Mudar un horario, exclusivamente, non se fixo nada máis. E na comunicación con Madrid, o que se fixeron foi apenas 200 quilómetros. Bueno, está ben, o tren chegará este fin de semana, bueno, perdón, este fin de ano chegará a Zamora. Sí. Pero vamos a ver, o sea, en España se fan 200 quilómetros en 4 anos e en la Meca se fan, non sei cuánto habrá, 600, 700 quilómetros en 7 anos. Claro, aquí o que hai un problema non solo de cartos, é de vontade política. E se non hai diñeiro, dígalo claramente. Mire, non hai diñeiro. Pero que non entende a xente cando lle falamos tantas veces desto é, pero se os cartos están. Claro. E aínda por riba están aprobados por Bruselas. É o que a xente non entende, por que eses cartos non van a eses proxectos ou non se aproba o goberno de Passos Coelho di, efectivamente, temos aquí unha débeda histórica con Porto, con Valença do Miño, con toda a región norte. Eses cartos están, imos gastalos. Xa se os gastaron en recuperar un banco privado como el Banco del Espírito Santo. Claro, o problema son de prioridades. O sea, si hai diñeiro para recuperar un banco privado de toda unha serie de golfadas similares ás que vivimos aquí, pero non hai diñeiro para unha infraestructura sensiblemente máis barata, porque estamos falando de menos de 200 millóns de euros, para algo que é fundamental para o desenvolvemento económico da rexión norte. Claro. Entonces, claro, o problema cal é? É de má vontade política. Logo se extrañan de que o bloque de esquerdas en Portugal, Podemos en España, o Cidadáns, Sexan forzas emerxentes cun alto nivel de votos. Claro, pero es que o problema es que xa non é que presenten mellores propostas ou non, que tampouco consigo saber moi ben o que proponen. O que están é unha actitude distinta cara a xente de non engañala, de dicirle: "Mire, nós se gobernamos vamos facer isto". E non enganan dicindo, pois ao mellor non é moi popular o tema da guerra co Estado Islámico, pero tanto Cidadáns como Podemos están defendendo a súa postura, un a favor, outro en contra, pero están dicindo con claridade que non se engane ninguén, nós se estamos nos opoñemos, nós se estamos queremos enviar soldados. Vale, a xente cando vote sabe o que vota. O problema é o que falamos antes, é dicir, esa mentira sistemática de contarnos temas. A ver, outro día eu seguín o programa aquí de Ana Pastor, no? E Ana Pastor plantexa unhas ideas históricas, plantexa uns temas, plantexa o seu compromiso, e eu que conozco ben a Ana Pastor, sei que está na súa mente facelo, porque ela é honesta. Pero ela forma parte dun goberno que lle dice: "Sí, estupendo, pero por que o plantexas ahora a un mes das eleccións? Por que non o plantexaches hai 4 anos, cando nada máis chegar xa se plantexou a saída da Avenida Madrid, se plantexou o túnel? Cantas veces ti falaches do túnel da autoestrada, o túnel por Sárdoma?" Porque ten que ser a saída de Vigo por Porriño, a saída, sí, a saída canto tempo levamos co tema da estación? Se o problema non é se o diseño de Main é o mellor ou non é o mellor, se desta forma da outra, o problema é dicir: "Oiga, vais a facer unha estación ou vai a deixarse así?" Por que se tardou 4 anos? Esa é a cuestión. Entón, eu non teño ningunha dúbida da honestidade personal de Ana Pastor. Sabes que eu sempre a defendo e a considero unha persona moi, moi válida. Pero políticamente non podo estar de acordo porque, bueno, pues por complicidade, por lealtade ou por imposición de goberno, está aí engañándonos. Porque ahora chega a un mes das eleccións a prometer o que non fixo en 4 anos. Claro, non falamos dos que estiveron antes, que tamén podemos falar deles. Ahora falamos dos que están no goberno, que é dos que hai que falar, verdad? Sí. E o tema de Porto Vigo, exacto, por que na Cimeira Ibérica de Bayona, cando nós dixemos que aquelo era todo unha mentira, por que saíron os dos primeiros ministros prometéndonos que o tren que iban a licitar, que o Camiño de Santiago? Que fixeron no Camiño de Santiago? Cero. Nada. Que investiron no Camiño de Santiago? No Camiño portugués me refiro. Sí. Cero. Entonces, a ver, non nos traten como si fuéramos, como dices en portugués, crianciñas, como si fuéramos cativos. Claro. Díganos a verdad. Alessandra, Sim, mas sí, querías apuntar algo desto e quería preguntarche outra cousa. Das cimeiras ibéricas, de Baiona de que tu falas, podias falar de Zamora antes, podias recuar muitos anos e falar da Cimeira da Figueira da Foz, em que se prometeram quantas linhas de comboio de alta velocidade entre Portugal e Espanha? Non sei se foi na de Seis? Figueira ou na de Aveiro, catro. Catro se Sí, prometeran aquelo, Andalucía, sí. Algarve, Sí, a Lisboa, conexión Madrid, extremeña. Porto Vigo e Santiago Salamanca, catro. Um dia algum jornalista português ou espanhol vai lembrar-se e vai tomar-se o tempo para fazer a lista de todos os compromissos que saíram de todas as cimeiras ibéricas e ver os que foram cumpridos ou não. Claro. E eu desconfio que muito poucos terão sido cumpridos. Mas também me parece que compete às regiões envolvidas, e neste caso à região norte e à Galiza, chamar a atenção dos respectivos governos, fiscalizar a sua atuação e fazer uma denúncia pública de quando as promessas não estão a ser cumpridas. Claro. E isso também não está a acontecer. O seguimento da cimeira que é moi importante. Quería preguntarche, Alejandra, precisamente, falaba Cavaco Silva nas últimas horas. Solución gobernativa estábel, duradeira e credíbel. E despois tamén falaba de cumplir co tema dos orzamentos, co tema do pacto de estabilidade e disciplina de gasto, que preocúpalle moito, o tema dos compromisos internacionais como a NATO, e Consello Permanente de Concerto Social e estabilidade financieira, que plantexa Aníbal Cavaco Silva. Haberá posibilidade do que o Partido Socialista cambie un pouco a política, faga política máis social, como tamén queren os partidos de esquerda, unha política máis de cara aos portugueses, aos cidadáns? Eu creio que não terá alternativa a não ser fazer uma política mais social, até para manter o apoio dos partidos à esquerda no Parlamento, sem o qual não conseguiria sobreviver. Agora, pedir a um primeiro-ministro, seja ele qual for, seja ele numa experiência, uma experiência não é boa palavra, numa iniciativa inédita que nunca aconteceu, como esta da junção do Partido Socialista com partidos mais à esquerda, seja em qualquer outro governo, pedir compromissos deste género para 4 anos É tremendo, sí, unha cousa. Não é sério sequer, porque Claro. não pode ser cumprido. Eu consigo perceber algum receio que exista no Presidente da República, ainda para mais com o seu passado político, em dar posse a um governo que ele pessoalmente entende que poderá não dar essas garantias de estabilidade. Em todo o caso, É este o governo que sai da Assembleia da República e o voto dos portugueses, acima de tudo e antes de tudo, tem que ser respeitado. E se é este o governo que sai, é este o governo que terá que governar. Durante quanto tempo nós não conseguiremos saber se com políticas tão à esquerda quanto os partidos da esquerda gostariam, ou se constrangido com os limites impostos pela União Europeia, também não saberemos. E eu recordo-me sempre da experiência do Syriza na Grécia, que acabou por adotar medidas de austeridade tão ou mais duras do que as medidas que estavam em vigor até então, e, no entanto, não deixa de ser um governo de extrema esquerda. Portanto, eu acho que a realpolitik também falará aqui muito alto. É verdade, sim. E os partidos à esquerda estarão numa posição muito delicada de, por um lado, não deitarem abaixo um governo para o qual contribuíram ativamente e, por outro lado, não alinharem com medidas que sejam completamente fora do que é o seu espectro político, se forem necessárias, não é? Medidas de austeridade, por exemplo, se elas vierem a ser necessárias. Alessandra Figueira, Xian Vázquez Mao, moitísimas grazas por acompañarnos estes minutos en Eixo Atlántico, esta ventana aberta ao Eixo Atlántico cada mes aquí en Vigo Hoy por Hoy. Moitísimas grazas aos dous por estar con nós en un día tan especial. Habemos primeiro ministro, por fin, Cavaco Silva, dijo sí a Antonio Costa. Muchísimas gracias a los espectadores de Localia. En la radio también despedimos. Hasta mañana. Gracias. Buenas.